Cúmprense xa 4 días dende que un padexeiro de 49 anos desaparecera no Lérez no espazo entre as pontes das Correntes e do Burgo. Dende entón, un amplo dispositivo de busca percorre o río. En superficie tamén estamos traballando e a área de busca pois amplíase augas arriba por toda a zona navegable, absolutamente toda, e augas abaixo pois chegamos con toda a busca en superficie ata o Porto de Campelo e a Illa de Tambo incluso. Isto en superficie, pero os mergulladores do Grupo Especial de Actividades Subacuáticas da Garda Civil e da Unidade Subacuática da Policía Autonómica están a realizar inmersións para comprobar os fondos do Lérez. Con inmersións en varias e diversas zonas da ría, dende a zona cero ata a zona da ponte da autopista, nas diferentes zonas que se consideran con maiores probabilidades de que poida aparecer e repítense unha e outra vez. Un dispositivo de busca que se ve dificultado polas condicións meteorolóxicas destes días. As correntes do río son complicadas, xa van varias mareas que entraron e saíron e, polo tanto, hai que revisar continuamente esas zonas para ver que non apareza nada. A visibilidade, como tamén sabedes, é complicada, hai moi pouca zona na auga que se vexa directamente, falamos de 20-25 centímetros con visibilidade. O padexeiro desapareceu no mediodía do venres cando remaba na zona entre as pontes do Burgo e das Correntes. A súa piragua emborcou e, aínda que nun principio conseguiu agarrarse á embarcación, rematou por afundir.